Los cielos tienen que ser simples, pero no lo son. En los últimos días del Imperio Romano, en el ocaso de una civilización, una mujer, adelantada a su tiempo, una leyenda, luchó por unir a los hombres. Μέσα από τα ξεμπλέκα μαλλιά σου, πόσο με πληγώνει η ματιά σου. Λες πως αποφασίσες να φύγεις, θες το παρελθόν να αποφύγεις. Non di lì
200 años después de Cristo, el Imperio Romano se extendía desde Arabia hasta Britania. Pero ambicionaba más. Más tierras. Más pueblos leales y sometidos a Roma. A paisaxe era despexada e de fácil drenaxe, contaba con abundante materia prima para a construción e había nas súas inmediacións riquísimos mananciais termais tan apreciados polos romanos, principais capitais do proxecto de romanización do noroeste peninsular. A primeira etapa da cidade, durante o Alto Imperio Romano, durará 3 séculos. Neste período construiránse as principais vías urbanas. O Decumanus Maximus, con orientación leste-oeste, percorrería longitudinalmente a actual Rúa Armañá ata a Porta Miñá. O Cardo Maximus, con orientación norte-sur, parece coincidir en parte coa actual Rúa da Raíz. Neste punto atópase unha extensa área foral duns 18.000 metros cadrados, centro neurálxico da vida política, social e religiosa da cidade, e que alberga os edificios máis emblemáticos como son o Capitolio, a Basílica e a Curia. Na súa enorme praza pública posiblemente existían numerosas estatuas sobre pedestais, hoxe desaparecidas. As rúas refórmanse e case todas contan xa con beirarrúas porticadas polo menos nun dos seus lados. Créase ademais un sistema de abastecemento e drenaxe de augas mediante canalizacións que transcorren paralelas ás rúas e que recollen o sobrante. Cabe tamén destacar a construción dun grande edificio termal público situado entre as actuais rúas Armañá, Catedral e Bispo Basulto. Tania, a reforma administrativa de Diocleciano no ano 305, supón a creación de novas provincias, entre elas Galaicia, na que Lucus Augusti terá un importante papel económico e político. A cidade sufrirá importantes cambios estruturais. O máis importante deles será a construción dunha muralla defensiva. Isto implica que unha importante zona ao suroeste quedará fora dos límites amurallados. Por contra, a cidade gaña algúns terreos no norte. A muralla contaba con 85 torres moi próximas entre sí e con 4 ou 5 portas hoxe documentadas que coinciden cos extremos das vías principais. Ademais da construción da muralla, a mediados do século IV, as rúas estreitanse, desaparecen os seus espazos porticados e baixo as calzadas construense cloacas abovedadas grazas en parte aos cartos achegados polas clases máis altas da cidade. Os séculos V e VI supoñen o ocaso de Lucus Augusti.